Bueno, benvidos todos a esta segunda semifinal senior masculina que enfrentará os equipos o Grove Paraíso, Rasoeiro Balonmán e Mecalia Atlético Guardés. Primeiro de todo, aquí os dous adestradores, imos falar en castelán, vale, para que Mariano facilitarlle un poquinho as cousas a Mariano. Mariano, cuéntanos, ¿cómo llega el equipo a esta Final Four después de la dura temporada? Bueno, la verdad que el equipo llega muy bien. Tenemos, por suerte, a todos los jugadores físicamente bien, como para enfrentar este partido, después de una difícil liga y, bueno, con ganas de competir y, ¿por qué no, ganar? Moi ben, esa actitud que queremos aquí nestas Final Four. Bueno, agora contanos un poquinho, porque ao final o equipo debateuse ata case as últimas xornadas polo liderato. Contanos como chega, cal é a actitude do vosso equipo? O noso equipo chega en plena forma, temos aí algún tocado, pero bueno, conseguimos recuperalo para o partido de hoxe, a por todas. Pois sí, esta actitude que tedes os dous encántame. E bueno, Mariano, el equipo viene preparado para enfrentarse aquí a esta Final Four, y la actitud, esas ganas, ¿cómo lo enfrentamos? Porque al final, como después de ver la otra semifinal, el listón está bastante alto. Sí, viendo la otra semifinal, la verdad que, bueno, el azar empezó muy fuerte, después, bueno, el ritmo lo bajó un poquito. Yo creo que es un poco la clave, empezar bien, empezar fuerte, concentrados, tratar de mantener el ritmo, pero bueno, enfrentamos a un rival que sabe lo que hace, sabe a lo que juega, tiene grandes jugadores y bueno, va a estar difícil, pero vamos a por todas también. Nada, imos ter todos aquí unha mañá, moi entretida. A última preguntilla, como pensas que vai ser este partido, este encontro? Que che ven a mente, como vai ser? Bueno, nos vémolo desde o posto que quedamos, pensamos que se salimos ao noso xogo e con eses 5 primeiros minutos fuertes que o podemos levar. Ese é o que nos pensamos. Pois nada, esta actitud que teñen estes dous adestradores é verdad que convéncenos bastante. 5 minutiños e comenzamos coa presentación desta segunda semifinal de Primeira Autonómica Masculina. Suerte a los dos.
Moi boas e benvidos a esta segunda semifinal que enfrontará o Grove Paraíso Rasoiro Balonmán e o Mecalia Atlético Guardés. Vemos aí sobreimpresionada nesa imaxe o balón desta semifinal. En breves instantes comenzará a presentación dos xogadores que están aí ultimando os últimos detalles neste partido, Iván. Sí, moi boas de novo, Charlie. Segundo encontro xa desta mañán entre Rasoiro e Guardés. Foi un partido tamén, falábamos justo antes de conectar, que vai ser un partido intenso. Os xogadores que volven á pista despois de cantar, recibir as últimas indicacións no vestuario. Vamos a ver aí as diferentes afeccións dende o Grove, que se truxo incluso un autobús, creo, o Grove sí que mobilizou a moita xente. Mandou unha boa comitiva de xente. Xa esta semana mostraron ademais moito interese para o tema das entradas e demais para asistir a esta fin de semana. Vemos xa tamén preparados os colexiados, os dous equipos listos para facer a presentación. Están aí preparando os últimos detalles. Comentaremos despois pois aspectos curiosos que teñen ambos os dous conxuntos, que visten con equipacións, a verdad, que moi bonitas, Sí, chamame a atención sobre todo o blanco de Rasoiro. Estamos acostumbrados a velos de azul, de ¿no? azul. Roseta moi bonita, sí. Moi bonita, así como a do Guardés, que a bandeira da Guarda. Temos aí en imaxe os árbitros do encontro. Boas de novo a todos a esta segunda semifinal Final Four de categoría senior masculina, que enfrontará aos equipos o Grove Paraíso Rasoiro Balonmán e Mecalia Atlético Guardés. Comezamos coa alineación do equipo que xogará como visitante Mecalia Atlético Guardés. No número 1, Óscar Peixoto. 9, Marcos Pequeño. 10, Pablo Alonso. 11, Isma Rodríguez. 12, Roberto Calvo. 13, Ismael Sobrino. 17, Marcos 30. 19, Alberto Pérez. 23, Adrián Lomba. 31, Jorge Vicente. 32, Sergio Sousa. 77, Manuel Dorna. 82, Roberto Rodríguez. 87, Esteban Martínez. 99, Ricardo Rodríguez. Adestrador Mariano Carbone e oficial Adrián Dorna. Por parte do equipo visitante o Grove Paraíso Rasoiro Balonmán, co número 1, Ángel Noya. 7, Juan Cuenca. 8, Yago Rodríguez. 10, Omar Mosquera. 11, Daniel González. 12, Sergio Iglesias. 13, Carlos Guezar. 14, Pablo Piñeiro. 18, Fabián González. 19, Pablo Garrido. 22, Alex Iglesias. 23, Enrique Domínguez. 27, Iván Meis. 28, Rodrigo Mouco. E 39, Brais Vázquez. Adestrador José Manuel Vázquez, delegado Juan Cuenca e oficial Patricia Sánchez. O colectivo arbitral que dirixirá este encontro, Alberto Rodríguez e Sergio Muriño. Anotador, cronometrador deste encontro, Paula Calvete, Luis Alberto Alfonso. Aurelio Barreiro, delegado federativo. Feitas xa as presentacións dos equipos, moitos quilates agora na pista, moito xogador con experiencia en plata en Primeira Nacional, en equipos como Chapela, como Novas, como Cañiza, como Reconquista, fichaxes que hubo agora, xogadores de canteiras de Cisne, de Novas, de outras canteiras tamén. Ollo que este partido vai ser moi bonito de ver e moi bonito de disfrutar para todos os espectadores. Vemos como se achegan, curioso tamén que sexan os dous capitanes, os porteiros, ¿no? Pois sí, Charlo, que dicías, hai, non sei se a palabra correcta é veteranía, pero sí que hai moita experiencia, quizás é a mellor, moita experiencia
na pista por parte dos dous equipos, non? Vamos a comentar que debido ás diferentes lesións que hubo, non? Fabián sabemos que é un moi bo xogador, moi bo lateral, pasado en Cisne, Chapela, varios equipos tamén de Pontevedra, estando agora no Rasoeiro, tivo que deixar a labor de adestrador para convertirse en xogador. Xogador, sí, señor. Ollo, que iso é un hándicap moi grande, un lateral con moita experiencia, volvemos a dicilo. Vamos a ver como se fai non con iso precisamente o Guardés, non? Que vemos a xogadores como Harris, que tamén nesta pista xogou moitos partidos, por exemplo, aquí en Carballo, Robert, o porteiro, que ademais estuvo no Novas no ano do ascenso, por exemplo, Esteban, Cañiza, Chapela tamén estuvera con un ilustre do balonmán, o cual sempre temos na nosa memoria como é Fran Teixeira. Sí. Bueno, complementan moi ben con outros xogadores. Isma no centro, tamén está, bueno, Peque, que estuvo en Cañiza, tamén no Novas xogando incluso en Plata, ese extremo dereito diestro, como acabamos de ver a Cernadas anteriormente tamén. Iso é algo que esos son os argumentos que aportamos para decir que este partido vai ser moi interesante. Por eso decía, vai ser un partido con moita experiencia, ¿sí? Máis que decir veteranía, a mellor o termo correcto é experiencia, non? Xogadores de Primeira Nacional, incluso de Plata, que xa xogaron nesta pista contra Calvo Siria moitos partidos de Primeira Nacional. Bueno, están en dous equipos moi fortes. A verdade que vendo a clasificación que teño ahora aquí adiante, vendo como acabou a clasificación da Liga Regular, hai 18 puntos de diferencia, que son moitísimos puntos, pero bueno, non significa nada, vendo a experiencia que pode aportar un equipo como Guardés. Vemos que hai moitísima calidade, que poden levarse o encontro e aparecer na final desta Final Four de mañán. Tamén decimos que esa diferencia de puntos ven debida a sanción que ten o Guardés por non ter base masculina, que esperamos e tentamos que se siga traballando para que o balonmán galego poida crecer. Vamos a ver agora, porque sale, aí vemos a Saga Domínguez, que chega hasta o Grove en do extremo dereito, con Pablo Garrido, xogador que acaba de fichar agora mesmo no Rasoeiro, procedente do Reconquista de Vigo. Reconquista, sí. Omar con Carlos no centro, Iago, que tamén xogou no Teucro moitos anos, e Juan Cuenca, un xogador que ven da canteira do Cisne, que é moi habilidoso, moi rápido. Na defensa de Rasoeiro a outro xogador experimentado como Carlos Gerhard, tamén procedente de Reconquista. Do ano pasado, franqueado, e todos eles arroupados por un gran porteiro como é Noya. E vemos aí, primer lanzamento de Pablo, un xogador que ten un tiro moi seco aí en apoio. Vemos como o Guardés sale con Esteban, con Harris, con Alberto, Adri Lomba no centro de defensa, Pablo no 2, e Isma, este xogador que xogou durante moito tempo no segundo equipo do Novas, pero que despois por temas laborales deixou e volveu a retomar. Vamos a ver agora como vai esta primeira acción do Rasoeiro en ataque. Balón para Mouco, outro pivote dificilísimo de defender. Sí, Carlos Gerhard, extremo, aí vai. Balón que non queda nada palo, extremo de Rasoeiro. Eu penso que os dous equipos que estaban aquí mirando o partido anterior saben que hai que salir enchufado. Sí. Moi ben Gerhard aí contactando, é un xogador moi duro. Moi ben Esteban, que se quere girar. Defensa interior, 7 metros. 7 metros. Perfecto, Omar o recoñece. E aí vai Pablo, lanzamento. Pablo Alonso a lanzar. Ángel Noya na portería. Porteiro moi bo, compliqué ben. Como define Pablo, Buen definido no aí. que temblou a muñeca. O xogador da Guarda. Moi bonito, o primeiro gol do encontro. Penso que os dous equipos van a ter máis calma, non? A hora de xogar, van a tantearse un pouco máis. E non vai ser quizás tan directo non vai como ser o partido de antes, tan dinámico como o primeiro encontro do día. Aquí ahora vamos a ver como vai Pablo Garrido. Boa finta de Pablo. Madre mía. Como fintou Pablo Garrido. Non sei se podes apreciar a cara de Isma, a ver se sale repetida esa acción. Senón, a verdad que Isma quedou con cara de... Carai, que pasou aquí? aquí? Que pasou aquí, non?
Xogador que ven de estar físicamente está moi ben, é un xogador que ten un nivel moi bo, finta punto débil e punto forte. Como acabamos de ver que ten unha velocidade endiablada nesas pernas. E ataca agora Alberto. Sí, falábamos ademais de Pablo Manu Méndez de Maiseu antes do encontro, outro veterano xogador de Primeira Nacional, que decía que Pablo está para destacar en Primeira Nacional. Está moi ben. A verdad que hai moitos que ven aí, Marcos. Buah, como anota aí, pisou. Desplazamento por dentro da área. Marcos é xogador do 6 do Nadal, por certo, tamén do Novas. E vamos a ver agora, ollo ese bloqueo. Moi ben balón para Omar que sigue con Yago. Calma aí o central. Para rearmar o seu equipo. Partido diferente que vivimos antes. Ahora sí, máis pausado. Totalmente. É un partido con moita máis calma, con ataques máis longos. Que ben Carlos Gerhard. Donde metió ese balón Carlos Gerhard. Ese balón que se queda. Saca o equipo. Gerhard que xa se dé ese golpe na cara. Ataca Alberto. O frena Omar. Vamos a ver. Si hay golpe franco. Carlos Gerhard. Parece que está sangrando, porque si no, non tiña que haber cambiado, non? Non podemos apreciarlo agora mesmo, non o miramos. Pues sí, está sangrando, porque se vai ao vestiario. Está sangrando, non pode xogar con sangre, recordamos. Esperemos que acuda a pista o antes posible. Entra, bueno, se estaba Gerhard defendendo aí ben no 3, entra Fabián, que ten solera de sobra para defender no 3, Sí. Aí con eses brazos arriba. Oye, como pasou Harris ese balón. Que ben o Halo Show na escuadra dereita da portería. 2-2. Partido con tempo, con calma. Sí, un partido que ten un ritmo pausado de dous equipos moi experimentados. Intentan manter cada un o seu sistema de xogo. E vamos a decir unha cousa, que isto tende a romperse. No momento que se rompa, sí, o partido xa se volverá doutra cor. Que ven aí, non sale a bola do extremo. Ollo aí Domínguez. Oi, ese balón que se vai. Tenta ese lanzamento. E aí Óscar que celebra. E vamos a ver como prepara este ataque o Guardés. Os dous equipos só hai un zurdo na pista, que é o extremo do Rasoeiro, Isto tamén é importante. Sí, creo. Solo porque Esteban é diestro. Do que eu teña coñecemento, creo que só hai un zurdo, sí. Bueno, dous, perdón, Harris, non estábamos a contar a Harris. Harris sí, Harris tamén é zurdo. Estábamos mirando nos extremos. Como xa sabíamos, pues non reparábamos. Non o tivemos en conta. Que ben Pablo, que quere filtrar bola, solta o balón. Moi ben Pablo, como gana aí un espacio. Balón para Juan Cuenca, que decíamos que era rapidísimo este rapaz. E ollo que o extremo esquerdo do Rasoeiro vai moi ben. Explícome. E agora Noia como porteiro de fútbol, casi. Sí, como se tirou a súa dereita para deter este lanzamento. Tanto Juan Cuenca como Daniel González son dous extremos moi rápidos. E ollo que aquí no lado dereito temos tamén a Sergio Iglesias. Outro tamén, xogador tamén moi bo, rapidísimo. E o mellor empezar o partido así con calma. A ver, claro, este é o tema. Que chegue Fabián ali a 14 metros e se levante. Porque é un hándicap que, se non recordo mal, os dos partidos que tuvo, que ven aí ahora, outra vez para Ángel Noia, que o celebra. Corre, imprime de velocidade Rasoeiro. Está, que ven Yago. Ollo que Juan Cuenca. Juan Cuenca, qué golazo de Juan Cuenca. E ollo que levou un golpe. Qué calidad. Chocaron sin querer. Chocou co porteiro. Deportividade ante todo. Saúdanse. Decíamos que nos dous partidos que enfrentaron a Guardés e Rasoeiro, Fabián non xogaba daquela. Eran os primeiros partidos tanto da primeira como da segunda volta, e Fabián entrou a metade da segunda, se non recordo mal, e iso fixo precisamente que agora isto lle sea máis complicado de defender o Guardés. Claro, un xogador, digamos, descoñecido para a nivel para os rivais partido, ¿no? Porque que ven agora que están traballando moi ben. Unha maneira moi similar de defender como Azar, non fan cambio de oponente. Que ven aí agora moi ben axuda de Pablo Garrido.
Fabián aí dicíndolle, Fabián que ten que exercer o mismo que exercía Cadilla no partido anterior. Que ben parado por Fabián e por Iago. 5-2 xa este partido. Ollo que como vaya collendo así esta renta. Aviso de pasivo, sí, como vaya collendo esa renta Moi nos ben. primeros tramos do encontro. Bueno, Moi ben ahora indicado polos colexados despois deses pasos feitos por Harris. Vamos a ver agora. mandou pase. Uy, Vaise arriba o Alto. balón. E agora Noia que lle pide o equipo un pouquiño de calma. sí, un poquinho de calma. Empeza xa mandando no marcador. 5-2 para o Grove Paraíso Rasoeiro. E xogando con calma. Ollo que ven agora porque o non ter o cambio de o non estar Gerhard na pista ten que seguirmos Omar de pivote. Non pode estar Mouco. Que seguramente que ven agora. Que ben. Oh, Por favor. Gol de Domínguez. Os dous extremos do Rasoeiro están abonados a calidad e a facer disfrutar os espectadores. Vemos ahora a Gerhard con unha bolsa de seo na cara. E Mariano que non deixa pasar máis. 6-2 no marcador. Vamos a escoitar as palabras do adestrador do Guardés. Hay que como en defensa, un pase 15 metros, pasa por el lado tuyo y va en lanza. No, hay que estar activo en defensa. Hay que estar activos en defensa. Dijimos que íbamos a estar a tope. Entonces vamos a ponernos ahí. No vamos a empezar acá y bajar acá. Acordate, hermana, por el centro no, porque nos cierran. Empecemos a abrir un poquito más. Exactamente, trabajemos con los extremos para que se les abran los espacios a ustedes. ¿Vale? Si por lo que sea no marcamos y marcan ellos, tío, calma, calma, el partido es muy largo aún, queda mucho. Dale, va. Moi ben as puntualizacións de Mariano Carbone. Sí, pedía sobre todo intensidade, subir un pouquiño de intensidade, a máis abrir tamén un pouquiño o equipo para Iso é o que vai facilitar que poidan pues bueno, xogadores como Esteban ou neste caso aquí Isma conseguir un par de goles, abrir a defensa e tamén moi ben o apunte que fixo Pablo na última intervención de ainda que metan gol, calma, non? É o partido moi largo, mirámoslo no partido anterior que o 6 do Nadal tivo a oportunidade de chegar aí os últimos minutos. Os últimos minutos con distancia mínima para Entón isto non é como empeza, é como acaba. Quedan máis de 50 minutos para o remate deste encontro. Vou deixar a partir de agora, tías, os cálculos, mellor Iván, non equivocarnos. Bueno, para algo somos de letras. E despois vamos a ver que preparou aí. Moi ben os cortes de pivote, moi ben Harris agora entrando. Gol. Pau acaba entrando ese gol. Ollo que isto é o problema. O Rasoeiro, moi ben agora a parada de Óscar. Pero este é o problema. O Rasoeiro saca moi rápido. Iso vai exigir ao Guardés un repliegue moi rápido, moi intenso. Moi rápido tamén para chegar á súa posición defensiva. Vamos a ver agora que prepara despois deste tempo morto. No que axustou as pezas Mariano. A ver que prepara agora Alberto. Quitamos a Harris antes de decir 33. Ahora circula ali Isma. Abre Alberto. Moi ben, busca outra vez a Harris que quere ir para seguir o centro é a zona forte do Rasoeiro. Non é fácil percutir nese centro tendo a Fabián, a Omar, a Harris. Que ven Harris agora. Aí faltou quizás un pouquiño de brazos por parte da defensa. E lamentase Pablo Garrido que podía haber salido un pouquiño máis rápido entrar por pola parte dereita do ataque do Grove. Ollo que a disposición defensiva do Guardés con este 5-1, non 5-1 mixto podemos chamar. Está desbaratando tamén un pouco a posibilidade de que Pablo Garrido, que é un xogador diferencial, ¿no? Que o siguen, vemos que o siguen aí a todo. Que ben Iago. Pois o balón que se vai a Madeira. Un xogador que ten unha suspensión, a verdad que a min gustame moito como se mantén no aire. E vamos a ver agora. Ollo que xa se Harris dun golpe. Estuvo aí ao borde dos pasos, Sí. Dos pasos o xogador Rosaleiro. Saca Esteban aí o golpe franco. Vamos a ver que preparan de novo estes xogadores da Guardia. Creo que se están medindo moito os dous equipos sabedores do que se xogan,
Sí, bueno, al final que falábamos tamén noutro encontro, non? Isto todo se decide nun único partido no que todo pode pasar. Cada un ten que presentar as súas armas, poner o mellor que teñan para levar ese encontro. Perde este balón Guardés. Moi ben ganado por Mouco. Ollo, falta en ataque, sí, moi clara, moi clara. Xa se veía Mouco que tiña ganas de marcar gol. Foi con todo que estaba esperando xa a defensa. Puido yo ímpetu. Sí, yo ímpetu. Vamos aí a Gerhard xa máis ou menos preparado. Sí, le estuvo un par de minutos aí con Seu na faciana. Pero creo que está xa disponible para José Manuel Vázquez. Vamos agora. Volve aí Alberto, un xogador que ten un moi bo para un. Ollo, esas circulacións sorpresivas que fai Esteban. Moi ben, aí ese impar, Ollo que perde a bola. Moi ben, moi ben indicado ese golpe franco, ese golpeciño, non? Ese toqueciño que fixo Pablo Garrido. Vamos a ver como continúa. Alberto que busca a Harris que quere entrar, falta en ataque moi ben sacada por parte de Iago que leva un golpe, non? Está ben o xogador. Sí, levántase Iago, sin maior problema. Ataque de novo, ordena Fabián aí. Ese entrenador na pista que está como xogador. Eu digo que a min isto teme pinta de que despois vai romper de alguna maneira, que un dos dous equipos ten que romper a correr. Parece que sigue se tanteando, pero en calquera momento. E ollo que ahora que non está Pablo Garrido, como utilicen aí para facer cualquier tipo de… Aí Fabián tamén tirando desa veteranía, dicindolle a Harris, veña home, que tampouco fai falta, non? E vamos a ver agora como fai Iago, que ven balón filtrado para Domínguez. E outro vaya golazo de Enrique Domínguez. Por favor. ¡Qué barbaridade! ¡Qué calidad este rapaz! Moi ben, Isto… Vou abrir a aplicación porque quero mirar a idade de Enrique Domínguez, porque a verdade é que é un rapaz novo, pero non sei exactamente a idade que ten. Se non me equivoco, ten 19, 20 anos. Que calidade está. Pulería, así que vamos a ver. Ollo, que ben cambiou Harris ahora ese lanzamento. 19 anos. 19 anos. Aí está, non andaba moi… Non, sabía que era un rapaciño moi novo, pero que calidade, como define. Repetimos, a saga Domínguez, que sempre no balonmán pontevedrés aporta outros clásicos do balonmán galego, non? É dicir, Pontevedrés do balonmán galego en todas as facetas. Aí vai, que ben Pablo, ollo que ben Gerhard tamén, non chegou a lanzar, así que non hai pasos. Non é o que fixo Gerhard, senón todo o que generou Pablo cunha simple finta. Sí. Fixo que tres xogadores, aí o temos, tres xogadores estuveran aí, que Isma tuvera que chegar tarde a esa axuda. Aí estamos vendo a repetición e vemos como Gerhard que se levanta. Balón fácil para Óscar. Chegou moi ben aí Lomba a querer tocar, facilitou aí, ollo que ven ese corte de balón, moi ben Omar. Sigue aí forte Harris, parada. Como responde Ángel Noya. Aí nos pesa Gerhard, balón para Guardés. Lamentase Harris. Gerhard ahí ven en defensa, pero Noya, 3 paradas seguidas. Sí. Ou 3 ou 4 paradas leva xa. Óscar que parou aí unha antes na entrada de Omar. O sea, os porteiros aportando. Porteiros, sei que están facendo moi ben o seu traballo. Vamos a ver agora como aí ese traballo de circulación. Penso que se equivoca Guardés aí, porque as circulacións o que fan é que vayan os xogadores á zona central, e iso é mellor para o Rasoeiro. Aí ese tiro, parada abaixo de Noya. E isto é o que lle favorece o Rasoeiro, que se quere adornar aí Juan Cuenca. E Juan Cuenca creo que con un 7-5 se equivoca. Penso que esos lanzamentos hai que matalos. Arriba, que ven ese balón para Esteban. Boa resposta de Ángel Noya. Decíamos, sí, creo que Juan Cuenca debía asegurar un poquinho máis ese lanzamento, sobre todo no momento no que estamos de encontro, conforme está o marcador. É un gol que se te sale, baixa un pouco a moral o equipo contrario, pero que de non salir tamén se non sale, un de ti, non? Como xogador, como lanzador. Vamos a ver agora Pablo Garrido outra vez. Ten unha finta moi boa, sale moi ben aos dous lados, ollo Cuenca. E agora non ten aderezo, ahora sí. Ahora sí. Culmina. Introduce ese balón na portería de Óscar Peixoto.
8-5. O marcador chegando a este Ecuador da primeira metade. Estou mirando máis movimento no banquillo do Rasoeiro que no banquillo do Guardés. Ollo, porque non hubo ningún cambio por parte do Guardés nestes primeiros 14 minutos, 16 minutos, perdón. Eso pode ser clave, sobre todo final, de cara ao final final. do encontro, non? Como aguantan físicamente o equipo da Guarda. Moi ben ese bloqueo. Non hubo nada. Ui, que magua. O balón que se vai ao pau de Alberto Pérez. E como decíamos, bueno, mira, acaba de haber un cambio aí que ven. Moi ben Pablo ahora, quedándose que a falta. Un dos pilares tamén do ataque do Rasoeiro é a conexión co pivote. Vamos a ver se Mouco é capaz de encontrar eses postos aí moi inteligentes ahora tamén no Rasoeiro, pondo a Mouco detrás de Isma, creo que estaba facendo esta defensa avanzada. E vamos a ver que preparan agora. Sale aí Domínguez, balón para Pablo Garrido. Vai outra vez o balón para Cuenca. E adentro outra vez cunha vaselina. Que fácil o fai, Están os extremos hoxe de Rasoeiro demostrando a calidade que teñen neste caso a definición de Juan Cuenca. E tamén, aí creo que se están equivocando os exteriores do Guardés, deixando moito espacio. Moito espacio para dous extremos, sobre todo desa calidade, non? E que están marcando, exceptuando o gol de Fabián e o primer gol de Pablo Garrido, os outros 7 goles foron dos extremos. Dos extremos. Vamos a ver aí que ven Gerhard. Gerhard é un defensor moi intenso, moi duro. Intenso. É un xogador que sempre queres ter no teu equipo. Correcto, nunca en contra. Efectivamente. Vamos a ver agora que intenta facer Pablo esas mans aí que ven eses cortes cara fora. Decíamoslo antes no partido do 6 do Nadal Sar, que iso fai moito gallo tamén. Cando un xogador se levanta a lanzar e o pivote corta cara fora, é dicir, cara ao seu lado bo de lanzamento, presenta moitas dificultades para as defensas, moitas dificultades. E se iso fan ben, hai que ver como que ven aí Manu. Por pivote. Ese lle escapa o balón. Le vai altísima Manu Dorna. E sube o Rasoeiro, que pode meter os 2 díxitos. Ollo aí que ven Pablo, que ven continúa cara Iago, que aguanta o lanzamento. Entre as pernas. Óscar Peixoto, máis 5 xa para Rasoeiro. Vamos a... Ollo que ou hai un cambio de porteiro. Sí, hai un cambio de porteiro na Guardia. Porque solo fixo unha parada nestes primeiros 18 minutos. Sí, solo fixo unha parada. Entra ahora Roberto Calvo. Vamos a ver agora que o único cambio que leva feito o Guardés, reiteramos, decímolo porque estes partidos son moi largos e non que sea o partido largo, que a competición, que ven a finta de Isma. É larga, non? No hipotético caso de que pasen a final, mañá é un partido intenso, non? E son moitas horas de xogo que ven Gerhard aí. Moi ben cortado por parte do colexado, que non quere que vayan a máis eses contactos. Aí vemos xa 10-5 no marcador, minuto 19 desta primeira metade. Ben Alberto, moi ben filtrado ese balón. Moi ben o gol, estaba Omar defendendo, xa estaba Sergio Murillo preparado para indicar 7 metros no caso de... Sí, pero estaba xa o defensa totalmente dentro, hundido. Moi ben. Pablo Garrido, Iago. Non hai ninguén no extremo. Moviuse Kika hacia o pivote. Ese balón... non hubo nada. Te equivocas aí, Pablo Garrido. Pablo Garrido que enviou o balón fora. E vemos en imaxe quentando a Fabián e a Sergio. Isto vai subir velocidade. Vai a meter máis velocidade José Manuel Vázquez neste tramo final da primeira parte. Vemos a Isma que xa estuvo na anterior acción aí, acaba de coller ese lateral ou ese centro, un xogador moi... Que ben ahora, que ben están encontrando efectivamente esa axuda interior por parte de Pablo Garrido. Agarrar con todo a Manu Dorna. Un pivote de envergadura. Vamos a ver agora, despois desa primeira delicatessen que nos ofreceu Pablo, a ver que lle ofrece agora a Noia. Ollo, que non lle temblou o pulso tampouco agora, Segunda delicatessen de Pablo Alonso. Madre mía, ríese Noia. Ríese Noia, non me extraña. Dicindo, madre mía, en Liga tirome todo baixo, ahora está... A que me espera con Pablo. Descifrando, non? Mira, dicelle, non o poden ver na imaxe, está a pedir outra. Pablo está a contestar que sí. Vamos a ver que pasa no seguinte duelo, Estánse a falar entre os dous veteranos xogadores. Iso é bonito, vemos que se levanta Iago.
Gerhard. ¡Oh! ¡Qué gol de Gerhard! Falábamos no partido anterior, eu son un enamorado dos amagos, no momento preciso, iso tamén hai que decirlo, non excederse con ese recurso, pero que ben amagou ese chute a media altura, ese chute de cadera para despois cambiar e aloxar na escuadra dereita da portería que defende Roberto Calvo. Ese balón para por 11-7 no marcador. Vamos a ver que falla agora o Guardés. Entrou Peque a pista. Tamén importante, un cambio ali na dereita, no extremo dereito, repetimos, era o que decía Mariano dende o minuto 6, non? Mais ou menos aproximadamente, que pediron o tempo morto, non conectaron cos extremos. Moi ben as axudas. Eu miro moi metido o Rasoeiro e agora un pouco descolocado no ataque. Fíxate aí esa axuda aí moi ben. Un pouco descolocado o ataque, decía o Guardés. Aí finta Isma, moi ben axuda de novo. Ese golpe franco ben fora. Pasivo. Empezan aí os 4 pases. Primeiro, segundo, esa circulación de Peque. 3. Queda un, ¿no? Hai que lanzar. Creo que hai que lanzar, xa. 2 pases, ¿no? Non contaron o último pase. Queda ese amago, balón para... Ahora sí que hai que lanzar. Ahora sí que ya ten que haber un lanzamento. Recordamos que se no lanzamento hai un golpe franco sempre se vai permitir ese saque. Vale, para todos os espectadores. Ahora se hai un golpe franco, permítese. Ahora permítese o que falábamos, outro pase. Un pase a... Así. No saque, va. Así, bueno, se siguen facendo golpes francos, pois indistintamente, ¿no? Que ven Harris xogando co bote. Gol de Harris. A sorte. Entrou Pau. As pernas de Noia que acaban introducindo ese balón na portería de Rasoeiro. Volvemos a decir que é importante manejar os amagos no momento preciso con ese amago de lanzamento para ese bote. Vemos que Rasoeiro move o banquillo, entra carrusel de cambios. Entra Dani González por Juan Cuenca. Vamos a ver si este extremo sigue aportando a mesma calidade, igual que Sergio no momento que entre, que xa sabemos que a ten. E agora que ven Sergio Mouco, Rodrigo Mouco, perdón. Estou mezclando os nombres. Xa. E ollo. Que aí hubo un pequeno rifirrafe. Vamos aí. Rodrigo Mouco outra vez. Fixando a defensa. Que ven Gerhard. Ollo que xa está ganada, moi ganada. E moi ben. Boa resposta de Robert. E ese traballo é do blocaje. Porque foi con todo a taparlle ese lanzamento que ven Harris, que se levanta e como cambia. 11-9, van a pedir tempo morto, parece. Sí, José Manuel vai pedir tempo morto para Rasoeiro. Dende o banquillo para afinar un par de pezas, celebra o Guardés. Vamos a ver que di o adestrador do conxunto do Grove. Vuelta, estamos en partido de vuelta. Si tenemos que arreglar un balón, tiene que ser muy seguro, si no, corto, rápido, pero no hace falta que definamos en la primera instancia. Es para que esos corran también, o algo se frenamos. Seguir con el tema de los extremos, que entren y salgan, que se vuelven locos y ahí aparecen los espacios del pivote. Espacio para 1 contra 1 para ustedes, para Isma. Quedó claro, seguí en sorpresa, ya te vas a ver, quedó claro. Hablamos, se dona, todo lo que hacemos, ahora estamos en el ataque. Yago, para su poco, sale Sure, Pablo al centro, Enrique, cambias, PPP extremo, vale. Seguimos ya. 1, 2, 3, arriba. Pois tivemos a sorte de escoitar os dous. Sí, escoitamos os dous. Estábamos primeiro a Mariano Carbone dando as indicacións para Guardés. E despois escoitamos a imaxe entre aspas curiosas, non, do adestrador ao xogador e adestrador Fabián. Ao principio non podíamos escoitalo porque a persona que leva o micro estaba por detrás. A persona que leva o micro que fai as funcións de adestrador, o axudante José Manuel Vázquez. E vemos que podemos escoitar a Fabián. Vemos ese cambio ahora, meten a Pablo no centro para que sala Sergio no lateral dereito. Entra o número 14, Pablo Piñeiro no extremo. E sigue Gerhard ali tamén con Daniel González.
flanqueados, que ben ese 2 para Gerhard 2. para Mouko. É moi complicado. Gerhard. Ui, ai, balón Ollo. fortísimo a Pau. Potencia. Eses pequenos toques, eses pequenos rifirrafes que vemos dos xogadores. Vemos aí a Omar e a Pablo no centro, unha defensa máis móvil quizás nas axudas para poder axudar, non, encerrar esos balóns que poden ir filtrados a Manu Dorna, que está sendo un componente difícil de descifrar, non? Sí, sí. Non é doado a loitar contra ese fortísimo pivote. Vamos a ver ahora Isma, que colle o centro, Alberto outra vez, que vai a encarar a Gerhard con moito espacio, que ben, balón para Peque, ollo que lle deixan lanzar, tapa Noia todo. Balón para Rasoeiro. Moi ben, Pide. moi ben ali, o sea, moi inteligente Daniel González ao deixar tirar a Peque, porque se non tira, automáticamente é unha situación de pasivo por rexeitar unha opción de lanzamento. Unha opción de lanzamento, sí. Nese duelo Noia sale victorioso, Noia que sigue sumando paradas a súa estadística. Vamos ali, Sergio. Rique. Ollo. Ui, balón que se vai E aí fora. Pablo Piñeiro, que non atinou, non encontrou a escuadra que buscaba. Sube o balón aí, seguimos 11-9 dende o tempo morto solicitado polo Rasoeiro, que ven aí. Balón para o Rasoeiro. Lanzamento. Ai, non estaba atento Mar. Claro, aí bastantes imprecisións agora nos dous conxuntos. E isto demostra a importancia do partido, o que se están xogando e sobre todo o que viviron antes. Volvemos a repetilo, o que viviron antes sentados e que miraron, que percibiron do partido anterior e o que lles dá a estes xogadores ese punto de calma, non? De ver que é o que vai Sí, pasar. de ver que de que pasa, de que ademais todo pode pasar. 11-9, balón para Guardés, que está todavía mantendo cara ao partido. Moi ben Isma, aí balón para Harris, que Harris, filtra. pivote. E de novo 7 metros, 7 metros de Gerhard e que vai por dentro. sobre Manu Dorna. Moi ben aí Alberto explicándolle. E vamos a ver, Bueno, a ver. vamos a ver que pasa. Non, antes Non vamos a, non vamos a comentar, imos ver. non lle decíalle a Pablo que repetira, ahora non ya quedas atrás. Súbelle. Volve a batilo. Cerra o puño o xogador da Guarda. Noia Lamentase Noia. que non é quen de descifrar aí, me está a Os dicir. lanzamentos Non dou con el, non dou con el. 3 de 3 para Pablo Alonso. Que ben Pablo Garrido. A cousa vai de Pablos. Como aloxou ese balón aí arriba. E agora que volve Fabián a pista para seguramente amarrar, non? Un poquinho máis aí a esa defensa, eses pases que están filtrando por riba. Tamén temos que dicir a Manu Dorna. Así que vamos a ver como apuntar a defensa, que eu penso que está sendo a conexión co pivote a maior fortaleza que está amosando o Guardés. Sí. Moi ben, que ven ese contacto. Aí volven a colocar as fichas os xogadores. Busca Isma, que ven aí Gerhard. Moi ben Gerhard. Xogador que sale moi ben orientado, moi duro nestes contactos. Vamos a ver agora, preto do pasivo. Entendemos que estará o Guardés. Ollo aí, moi ben ese amago. Harris, aí. Franco. Como se nota que Fabián xa coñece que non picou, Sí. Ahora sí que hai aviso de pasivo. Aí o primer pase, segundo pase. Ollo que hai que buscar algo xa. Alberto, non hubo nada, pero sí. Manu Dorna recupera. No, aí golpe franco. Faltan 2 pases. 3. Lanza Isma. Eso para pouco precipitado tamén. Sí, quizás precipitouse aquí Isma. Detén con relativa facilidade Ángel Noia. Vamos a ver agora que prepara o Rasoeiro para este ataque, encarando xa casi último minuto e medio desta primeira metade. Temos a Adri Lomba e a Harris no centro da defensa, con Alberto no 2 e Isma no outro 2, que ven continuidade. Gol que ven a continuidade. Sí, moi ben. Moi boa xogada colectiva do ataque de Rasoeiro. E que ven esa continuidade. Tamén temos que decir que este grupo de xogadores, agora exceptuando Fabián e 2 ou 3 máis,
foron os que conseguiron co Meaño daquela, non, ese ascenso. Entón xa se coñecen Xa, moitos. sí, efectivamente son un equipo xa que levan moito tempo xoando xuntos. Outros foron a Reconquista despois dese ascenso, outros quedaron no Grove, non? E iso pois dá moita facilidade, Dá non? moita seguridade a hora de tomar decisións e de xogar un encontro, non? Que ven Alberto na finta. Dicelle aí Fabián a Pablo que sube un pouquiño para non encararse para un xa pegado a 6 metros. Vamos a ver agora. Ya quedan 30 segundos desta primeira mitad de Isma que busca entrar, quere facer ese cruce por diante. Que ven Gerhard, que ven a man de Fabián. Agora non é tan fácil. Moi ben Fabián. Entre Gerhard e Fabián, a verdade que a defensa… 20 segundos, vais a levantar Harris, no. Pues sí, Ese bote. Ese bote que despista por completo a Ángel Noya. Sacan, Grande. quedan 10 segundos. Balón para Gerhard. ¡Qué ven Gracias. ese robo! Muy Ollo ben que puede aquí o marcharse. roubo. Alberto que estaba totalmente Robo outra despistado. vez. Alberto estaba moi despistado, moi despistado. E quedas aí… E quedouse mirando para diante e non subiu o balón. E ese golpe sin querer. De Dani González, que creo que recibe o golpe de Rodrigo Mouco. Intentan ir los dos ao balón, creo que recibe o golpe do seu propio compañeiro. E mentras vemos esa repetición do robo de Adri, que vemos que aí Alberto estaba moi despistado, non mira. Rouba o balón e aí… O propio Mouco que lle dá o golpe a González. Chocan, mentras miramos a repetición, vemos que o xogador se reincorpora. Parece que tengo Sí, está sangrando. o labio, non vamos a decir roto, pero que sí que ten un bo corte no labio. Está sangrando. Un Desexamos- golpe totalmente fortuito do seu propio compañeiro. Desexamos que se recupere. Aí vemos o Sí, gol de gol de Gerhard. Con estas imaxes na primeira xogada tamén na que recibe o golpe. e con estas imaxes deixamos vos para volver ca segunda metade.
Ola, estamos aquí neste tempo de descanso da segunda semifinal senior masculina. E bueno, estou aquí con Jorge. Jorge, contanos primeiro, onde xogas ti? No Maquisaba Siria B. No Siria Garaisa B. Vale, categoría? Infantil. Vale, moi ben, Jorge. Bueno, ti estás aquí de voluntario, verdad? De Mopa. De Mopa, vale. Estás disfrutando destes partidos? Porque a semifinal de antes, esta primeira metade... Sí, moito. Jorge, contanos un pouquiño, que significa para ti, sendo infantil, vivir aquí unha Final Four no teu pabillón, na túa casa? Pois que é moi guai. Vale, Jorge. A última preguntiña xa che deixo en paz, que estás un pouquiño aí aínda tenso. Pola tarde xoga o Calvo Siria, o senior feminino. Pola tarde, que vai pasar aquí pola tarde? Contanos. Que vai pasar aquí pola tarde? Pois vamos a animar con todo e vai ganar o Siria. Vai gañar o Siria, vale, moi ben. Pois iso é todo o que necesitamos saber aquí todos os asistentes. Nada, deixámoslo con esta segunda metade da segunda semifinal senior masculina. Xa estamos de volta nesta segunda metade, sonando, creo que é unha canción moi apropiada, os acordes de AC/DC para o que nos espera nesta segunda metade, Iván. Este Thunderstruck sempre é moi axeitado para partido, para encontro deste nivel, incluso en calquera dos deportes, un tema que anima moito. Últimas indicacións dos adestradores. Vemos aí os rapaces do Xiria que están botando unha man, que salen nesta pantalla do Vila de Noia. Os infantís, neste caso eran dous rapaces de infantil masculino. A ver se... Bueno, a ver como salen, ¿no?, os dous equipos despois desta pequena pausa do descanso nos vestiarios, a ver que falaron. Penso que o Guardés debería ter un pouquiño máis de dinamismo en ataque e sobre todo subir un poquinho máis rápido para poder ter opcións e de cara a esas opcións a nivel ofensivo o Rasoeiro pois debería quizás encontrar un poquinho máis o pivote, que non encontraron tanto, e algo que na metade sí é correcto, que sí que utilizan bastante. Pues sí, bueno, a nivel defensivo penso que están bastante ben os dous equipos, 13-11. Sí, está sendo un partido bueno de tanteo corto, marcador de que soy de falar, non? No argot balonmán, de partido de defensas. De feito, pois, bueno, vamos, encontros en Liga, non? Tanto Guardés, bastante igualado, sí. Tanto Guardés como Rasoeiro, pois... O Guardés Rasoeiro da primeira volta foi un 26-27 para Rasoeiro. O partido sí que na casa no Grove foi un 31-26. Arranca a segunda metade. Vemos aí como os equipos... O Rasoeiro sale exactamente como saliu ao principio do encontro, con Domínguez, Pablo Garrido, Iago, Gerhard e Juan Cuenca, Mouco no pivote. Pola contra o Guardés cambia os dous extremos, están Peque e Sergio, os segundos para Alberto e Isma, centro de defensa para Harris e Lomba, respaldados por Robert. Vamos a ver ahora aí Pablo Garrido, que busca, que ven, queixase do golpe na cara. Afición do Rasoeiro, recordamos que truxo moita xente. Sí, hai unha afición numerosa que ven dende o Grove. O sea, ahora busca de novo Pablo, esa finta débil que ven aí, e ollo que vai haber sanción. Vai haber 2 minutos para Harris. Sí. Consideramos que moi clara. A ver se hai repetición. Ollo que vai aí ahora, hai un cambio de porteiro, tempo parado. Primer 7 metros para o Rasoeiro. Sí, o primeiro 7 metros do encontro para o equipo do Grove. Vai avanzar Rodrigo Mouco. Vamos a ver quen se eleva a victoria neste duelo personal. E Mouco
que o celebra. Mouco é un xogador que ten unha calidad increíble. Increíble, sí. Lanzando os 7 metros e despois, pues bueno, desenvolvéndose non na línea de 6. Ten moita pausa a hora de lanzar. Iso é moi importante para un pivote. De moitísima calidade, tamén se coñezo de velo en máis encontros. A verdade que un pivote moi interesante, de moitísima calidade. Que así o demostrou, como a ver nun lanzamento de 7 metros, que non é o habitual incluso para os pivotes. Para os pivotes, efectivamente. Vamos a ver ahora porque moi boa variante defensiva do 6 do Nadal no partido de antes. Rasoeiro. Do Rasoeiro con ese 5-1. Xa vemos, miramos aquí a repetición. Defensa interior moi clara. Agora aí os dous defensores, tanto Mar como Iago cos pés dentro. E vamos a ver ahora Pablo e Noia. E Ollo. Outra vez. Que tamén te digo, coñecendo como coñezo os dous, ese duelo personal que lles gusta. Pero a Pablo ríese Noia ahora de novo. Esa guerra psicolóxica gusta os dous e Pablo está moi cómodo nese estilo. Que ben a xogada. Que ben Juan Cuenca, onde colocou ese balón. Despois de fallar esa primeira contrarrosca no contraataque. Sin aderezo xa, Sí, pero como lanzou ese balón ao pau longo, abaixo, bate susto na madeira e acaba entrando na portería de Robert. Vemos que o Guardés volve a mover. Ataca o Guardés en porteiro, recordamos calma. A Harris excluído. Ollo que iso tamén é un hándicap, a ver se entendemos que despois Rasoeiro buscará. Quere circular, balón para Peque. Noia outra vez. Noia outra vez. 0-2 para Peque. Noia que está mantendo aquí os equipos. Volvemos a decir a frase que decía Isma. Estes partidos decídense nas superioridades e nos 7 metros. Nos 7 metros os dous equipos están moi atentos. E moi ben. Que ben aí Iago que non se moveu. Que ben a xogada, como viu Pablo. E como define Juan Cuenca Chacón. Que volve o 6-0. Dun 13-11. Pasamos a un 16-12. 3-1 neste inicio. Sí, esta inferioridade numérica non lle sentou do todo ben a o Guardés. A verdade que volve o propio xogador excluído Harris. Vamos a ver agora. Sigue Manu Dorna no centro. Ollo aí que non se entenderon. Balón que queda igual nas mans de Guardés. Moi ben aí Pablo. Que ben Pablo respondendo os cruces en defensa. Moi intensa a defensa do Rasoeiro. Quere lanzar en apoio. Penso que lle tocou algún xogador. Eu creo que hai unha pequeno desvío, non, do balón. Na blocaxe creo que lle chega a tocar alguén do Guardés que despista. Que ben Pablo. Ollo, vaya finta. Vaya parada de Robert. Responde Robert. Aguantoulle moito. Quizás antes na primeira metade Óscar estaba salindo moito, con cual facilitaba, non, eses lanzamentos de calidad. E agora Robert aguantou aí como o bo porteiro que é. Vamos a ver agora. Que ben Mouco. Que ben Mouco nese corte. Franco. E agora sí que están conectando un pouquiño máis con el, con o propio Rodrigo. Que ben Pablo. Epa, que se lle escapa ese balón, non. Ollo que estarán a borde do pasivo. Gerhard que quere ir, ese balón que gana Iago moi ben. Non hai nada. E ollo que ya Isma quixo buscar esa falta en ataque lanzándose casi contra o xogador do Grove. O balón Iago. Que se levanta, que ben. Sí, gol, bonito gol de Iago. Fai moi ben esa acción Iago porque ademais se non tira seco nese primer lanzamento, sempre busca manterse o máximo posible no aire para que os xogadores salten e despois dar ese cruce, neste caso con Pablo Garrido, que é o que está facendo tamén moito daño. 17-13, minuto 5 desta segunda metade nesta segunda semifinal da Final Four de Primeira Autonómica masculina. Eso Guardés que move aí o balón rápido, moi ben Gerhard, quere filtrar o balón para Manu Dorna, nada. Axudas incansables por parte do Rasoeiro, O hai que dicir que o partido de Omar en defensa está sendo moi bo. Sobre todo, non polo traballo que pode estar facendo el nos uns para uns, porque non lle están buscando tampouco os xogadores do Guardés, senón por todas as axudas que lle está facendo os compañeros. Que ven aí, intenta que ben Harris. Pero claro, se lle están deixando chegar a esa posición moi franca para él, sen tocar e sen nada. Moi ben aí. E aí Lomba que lle deixa ese pequeno recado a Gerhard dicíndolle
Bueno, se tú tocas os meus, eu vou te tocar a ti tamén un pouco, ¿no? Aí Gerhard que… El gol entre as pernas de Robert. Que busca, moi ben. Ollo que saca rápido tamén o Guardés. Que ben parado, moi ben. Ollo aí. Sí, señor, moi ben a defensa do Rasoeiro. Aínda que estaban un pouco descolocados, que ben fixeron as axudas. Parada. A parada de Noia, rechace de… Moi boa xogada individual de Harris, pero a resposta de Ángel Noia. Está encontrando agora un filón aí, parece, notamos un pouco cansado a Iago, Sí, eu creo que Iago si está un pouquiño, non está un pouco, por decir unha maneira, acorde co resto da defensa de Rasoeiro. Está encontrando Harris igual un filón aquí. Decatouse, non? Decatouse diso. Vas aí que ven aí, axuda. Aí non hai 7 metros, porque non hai intención. No momento que colla o balón Manu Dorna xa se nota defendido, xa mira o colexado. Non hai intención de nada. Aí, moi ben, que ben axuda, moi ben Omar, estábamos a falalo antes. Sí, Omar está en todos… decía, Omar está en todos los sitios posibles da defensa. Ay, pero aí, ese balón botou a man equivocada. Botou a man equivocada. Sí, que Ángel Noia botou ya por el lado dereito. Enrique contaba que lle entrara polo esquerdo. Non hai problema. Falan os compañeiros, pídelle Noia disculpas por non pasarlle ese balón un poquinho máis centrado. Vamos aí, 18-14 no marcador. Balón para Manu Dorna, que se gira para darlle o balón a Harris. Chocan, que ven ese contacto, pero sí, moi ben indicado por parte dos colexados. Gerhard está indo aos contactos moi duro. Ollo, que ven aí, axuda, moi ben Omar, que ven. Ahora sí hai 7 metros. Ahora… Penso que a axuda de Gerhard foi por dentro. Vamos a mirarlo aquí na repetición. Aquí o temos. Iago foi por dentro, Omar está dentro. Pode sí. Equivócase ahora Alberto. Mentras miramos a repetición que non a… Equivócase Alberto, filtrarlle o balón a Isma, que iba ao cruce, pensou que iba a calle. Rápido, Alberto manda, Pablo Garrido manda apartar. Sigue, balón para Domínguez. Que non… Ahora non entra este balón de Enrique Domínguez. E ollo, que leva 2 lanzamentos fallados contra Robert. Sí. Lamentase aí o xogador pontevedrés. Ollo que agora Esteban pasa o extremo dereito. Algo, bueno, que estaba utilizando habitualmente tamén durante a Liga. Tamén Sergio, o xogador que estaba nese extremo dereito, ten un problemiña na rodilla e o mellor acusou uno agora. Vamos a ver agora, Alberto busca de novo, quere ir a finta. Harris, que ben, moi ben as axudas. Quedou separado Esteban, non sabía para onde xirar, Celebra aí a bancada do Grove. Volve a buscar Harris, levántase, que ben tocado. Que ben tocado. Ese balón que se perde, quixo. E agora vou facer a pregunta de sempre. Se nos está escoitando o compañeiro Alberto Durán. A pregunta é: rechace ou rechazo? Entramos en esa polémica con Paco Caro ou non, Iván? Rexeite. Efectivamente, iso é o mismo que me iba a responder. Rexeite. Deixamos en rexeite, que é moito mellor. Abrangue moito máis. Vamos a ver agora. Ollo, balón para Porsa 5 do… un corte un pouco precipitado, non? Un pase un pouco precipitado. Moi ben, están deixando ir, que ben. Golpe franco. Golpe franco. Upa, e que volva a caer. Non puido frenar antes Esteban aí. Nesa… Vemos aí. Moi ben Pablo Garrido aí, mira. Pum, tócalle, deixa yo. Perfecto, Perfecto, sí. La verdad que perfecto. Esa defensa, que non se preocupe a audiencia, non pesa. No, eso é totalmente ligeiro. Tela non pesa absolutamente nada. Tela, a estrutura de aluminio non ten maior problema. Esteban está ben, e ademais é un rapaz forte. Non lle vai a pasar absolutamente nada. Busca Isma, que esa xogada, ollo que de vídeo, esa defensa de vídeo. A ver se Enrique ahora sí. Ahora sí. A terceira vaya vencida. Esa defensa de vídeo, ou de telo moi falado. E ollo creo que Mariano… Mariano vai a pedir tempo morto, sí. Detén o encontro con esta renta de 5 para o Rasoeiro. Caras un pouco largas no Guardés. Vamos a ver que di o adestrador do Guardés. Vamos, chaval. No hemos podido disputar nada. Nosotros estamos atrás de… Entonces, cada balón defender es importante y el que tenemos que lanzar para inventar cosas. ¿Sí? Ir… Ya.
Ya le dije, hay que mover al portero. Si le tiramos a su zona, va a parar, es un buen portero. ¿Está claro? Que no dejemos de jugar, no dejemos de atacar, démosle. Si no, no. Uno. Jugar un poquito con 7, a ver si me da un poquito ese gol. Cambio, abrimos para acá, permuta. Permutas al revés. Exactamente, que se soltás ahí. Y venís al cambio. Él, por lo que. ¡Vamos! Claro. É certo que lle quedan 20 minutos, ten que remontar, está con un -5. Falaba ademais de que seleccionen ben os lanzamentos para conseguir anotarlle gol a Ángel Noya, que decía que así iba a parar todos esos tipos de lanzamentos. 6-0. Dos pivotes. 6-0. Iban a salir 5-1 despois do tempo morto, pero baixan a 6-0. Moi interesante, os dous pivotes na mesma zona, ollo. Vai o cambio, moi ben xogado. Aí vai Peque. Volve. Para Ángel Noya. Volve Noya a baixar e a cancela, Está dicindo de Peque aquí non, 0 de 3, no, Peque. Sí. Oxe non. Non é a miña casa, pero estou contento en Carballo, debe estar pensando aí Noya, 7 metros. 7 metros moi claro, sí, por nese intento de Pablo Piñeiro de querer roubar o balón, mete a man, xa tiña adaptado o esférico Adrián Lomba en ese lanzamento. Decretaron un penalti os colexados e de novo Pablo contra Noya, Noya contra Pablo. Que vai facer o porteiro? Que ben Pablo, que xa se sale rindo e dicindo, mira, hoxe podes porte da maneira que queiras. Noya que se lamenta en plan, non teño máis que fazer, non me pagades máis 7 metros, se o lanza Pablo eu non paro máis. Hoxe non estou para isto. Pois 19-15, sigue ese máis 4. Esa renta que conseguiu ao principio con esa superioridade que tuvo Rasoeiro. E vamos a ver agora que planteo o equipo do Grove. É moi complicado defender aí a Mouco, podémolo ver que ben Pablo Garrido, pero non se entendeu aí. Pero moi ben Pablo Garrido, está generando moitísimos espacios, moitísimas situacións para que os seus compañeros aproveiten. E volve o 7-6, Volve o 7-6, moi ben a acción de antes. E tamén curioso, os dous pivotes na mesma zona, Normalmente sempre se suele buscar que haya un espacio entre os dous pivotes. E aí, moi ben, está claro. Está claro que van a buscar o pivote, o primer pivote ou o extremo dereito. E eu, se fora o Rasoeiro, non subiría tanto a defensa. Vai deixar moitos espacios, sobre todo con eses dos pivotes. Claro. Aí está, non? E 2 minutos, sí, por ese agarrón. Claro, é que ao final hai moito espacio para os dous pivotes que son… Deixaría moito máis o lanzamento de 9 metros e cerraríame moito máis porque Noya precisamente estaba parando. Sí, desde aí. Efectivamente está parando. Ahora sí, non vamos a ver duelo Noya. Isto xa é psicológico. Isto xa é psicológico. Dai o balón o seu compañeiro Iván Meis, que será o encargado de intentar que Pablo non consiga meter este… Que non siga co seu 100% de efectividade nos lanzamentos de 7 metros. Que xa foron 3 na primeira parte, leva 1 na segunda. 3 ou 4 ahora mesmo. E vai aí, prepárase Pablo. Tamén engana. Sigue anotando igualmente Pablo Alonso, non lle afecta o cambio de porteiro. E vemos que o partido volve a retomar esa distancia de 3 goles. Fabián que salta a pista e non arrisca o Rasoeiro a xogarse en porteiro. Efectivamente, xoga igual atacando con 5. Moi ben, sacando os extremos por detrás, un procedimiento moi habitual que empregan agora moitísimos equipos. Ollo que Fabián nisto ten moita experiencia e Pablo Garrido tamén. Iago sabe xogar estas
estos momentos de partido, ¿no? Nos que hay necesidad de manter o balón. Aquí notas esa experiencia, esa veteranía de que falábamos al principio. Pasivo. Aviso de pasivo. ¡Qué ven, Pablo! ¡Qué golazo! Vaya jugada individual de Pablo. Acaba de sacar Petróleo. Muy bien pitado, porque está fora do círculo. Sí. Tú podes sacar hacia adiante dentro do círculo, pero non podes recibir fora do círculo. Efectivamente. Moi ben indicado por parte dos colexiados. Claro, ahora non ten sentido atacar con 7. Cuando hai unha superioridade por parte do Guardés despois desa exclusión de Gerhard. Vemos agora que vai a plantexar. Entra, xa leva un par de ataques desde o 7-6 Pintus. Nese lateral esquerdo, levántase, non, vaise levantar o xogador, tampouco. O balón aí un pouco atrapallado para Harris, que filtra o balón, que ven. ¡Qué parada! Esa parada. O rexeite, decimos rexeite. Que dá no longueiro e despois a espalda de Noia, que introduce o balón na portería para por ese 20-17. O mellor do gol, sin desmerecer o tanto, o pase de Harris, Correcto, sí. Entre as pernas. Moi boa decisión de Harris para o seu compañeiro. Moi ben, aí están deixando un pouco libre agora o Guardés a línea de 6 metros. Ollo que acaba de entrar Mouco por fora. E falta en ataque. Falta en ataque de Fabián. Por ese empuxón. Bueno. A pique de chegar ao Ecuador desta segunda metade. Ollo que se apreta todo un pouquiño máis. O Guardés mete gol. Ese lanzamento que hasta Omar hasta fai blocajes ca cabeza. Miraste? Sí. Fixo blocaje hasta ca cabeza. Sí, no. O partido de Omar en defensa é realmente espectacular. Porque a veces está en todos os sitios. Non se miran. Quen lle fala tiña labores defensivas e ese traballo que fan os defensores non é recompensado moitas veces. ¡Qué golazo acaba de marcar Jorge Pintus! Golazo de Pintus. Irmán de Dani Pintus, o extremo que milita no Teucro. Tamén da canteira do Novas, que pasou por diferentes equipos. E aperta todo un pouquiño máis, 20-18. 20-18. Decíamos que este partido ou se rompía na primeira metade ou iba a estar así. E agora eu penso que vai ser un xogo de ajedrez. Recordamos que Mariano solo dispón, o entrenador, adestrador do Guardés, solo dispón dun tempo morto. E o Rasoeiro dispón de 2, que un deles ten que utilizalo antes do minuto 25. Vamos a ver aí, balón para Cuenca. Ollo aí que ben filtrado ese balón a Fabián, que intenta lanzar, que vai de fora para dentro. Que moi ben. Colexiado. Moi ben aí. Colexiado que vai intentar parar as protestas. Aviso de pasivo. Que ben. Pouco, hai 7 metros. Eu penso que sí, que no momento de... Foi o mismo 7 metros que se lle indicou a Adri. Sí, no momento de querer adaptar o balón, danlle, non o adapta. Entón me parece que está dentro, non podemos ver a repetición. Entón, penso que está ben pitado, os árbitros seguindo o mesmo criterio nas dúas áreas. E vamos a ver agora, se gaña Rodrigo este duelo ou Óscar Peixoto. Volve a ser Rodrigo Mouco, perdón. Máis 3 para Guardés. 3. Que lle está salindo moi ben o ataque con 7, Está... E agora, mira, Fabián ponse neste 2, Gerhard neste 3. Eu evitaría, decía yo antes, evitaría salidas aí. Sí, xogar que a defensa un poquinho máis afundida. Que busquen eses lanzamentos e al final tes aquí a Cuenca que te pode facer esos impares. Moi ben esas axudas. Que listo Gerhard, non? Dando ese toqueciño para que o balón se vaya o máis atrás posible. Permuta aí para que Isma busque o centro. Harris, que quedaba sen ideas. Se chega a quedar quieto Pablo, saca ya falta en ataque. Sí. Pero ese ímpetu non, agora en momentos de partido mellor non temos as ideas tan claras. Efectivamente, non é doado. Vemos aí en pantalla hasta xente de Cañiza, que xa ven, xa está para ir pola tarde. E sí, son 2 minutos por ese agarrón por detrás. 2 minutos. Vamos a ver agora esa superioridade para o Guardés. 2 minutos para Pablo Piñeiro.
Vamos a ver cómo desenvolve todo o equipo da Guarda. Pide abrir Isma, pide ya Jorge que abra. Vemos ahí a Manu colocado, busca ese bloqueo. Muy bien, Harris. Adentro que coloca 21-19. Seguimos. Lo electrónico. Intenta Rasoeiro que pasen unos segundos. Recordad que van a xogar con un excluido. Vamos a decir unha cousa. Esta acción dos pivotes, non? Cuando os equipos xogan unha superioridade cun bloqueo de pivote, non sempre, pero os árbitros tenden a pitar faltas en ataque porque se mira moito máis ese tipo de xogadas. Son que ven, ahora filtran o balón para Mouco. Aí 7 metros. Que volvemos a decir, non entendemos as protestas do Guardés porque son exactamente as mesmas xogadas. Vémoslo aí. Dalle, non lle deixa recibir o balón, ten a opción. E parece ser un intercambio de palabras entre colexado e xogador, pero exactamente a mesma exclusión que tuvo Gerhard na área, acaba de tela agora mesmo Adrián Lomba neste Adrián caso. Lomba. Momento do partido importante, por iso todos queren estar e ningún só quere perder. Van a igualar ao final as forzas. E agora Mouco que vai lanzar contra Robert. Vamos a ver quen sale gañador deste duelo. Prepárase Mouco. Amago. ¡No! Linzou literalmente o pé. Parado. E ollo aí. Foi unha cesión de fútbol, Sí, totalmente. Co peito. Ollo aí, balón. Ai, non chega ese balón. Gerhard que vai apoyado polo outro lado por Juan Cuenca. Juan Cuenca que busca e volve a errar. Volve a errar Robert. Unha contrarrosca nun momento do partido. Un momento total, absolutamente decisivo. Estando un menos, despois de errar un penalti, conseguir recuperar un balón, non se poden regalar este tipo de accións. Todo un partido que se podía acabar de romper ao mellor con esta decisión. Xuventude, ao final, apórtanos moita calidade, pero nestes momentos pois non as mellores seleccións. Ollo, lanzamento de pouco precipitado, non? Digamos, agora de Pintus. Sí, eu creo que se trabucou aquí Pintus. Un golpe o mar, xa yo recriminan incluso a algún dos compañeiros. Que tamén aí o Guardés, despois de recuperar ese balón, de ter esa vida extra, non era a mellor opción facer un ataque largo. 5 para 5. Recordamos a exclusión de Lomba. Vamos a ver agora o que fan. Xa entran todos, que ven. Rodrigo Mouco. Parada outra vez de Robert. Como está o porteiro? Sí, do Rosal. Que xoga no Guardés. E agora en inferioridade. Robert. Vacía portería. Uns minutos, a verdad que sostendo o seu equipo. Vamos a ter un final de partido intenso, máis interesante. Últimos 10 minutos. Máis 2 para Rasoeiro. Ataca Guardés. Se cruce por diante, non. Que ven aí Pintus gañando a línea por fora. Esta vez sí, o rexeite. Non chegou o balón a... Lanza totalmente libre, non ten problema de nada. Que ven agora Gerhard que entra. Se acaba de entrar. Aquí se está preparando un final emocionante. 22-19. Vamos a ver cómo responde agora o Guardés, que non fai o 7-6. Cambian aí a Jorge, que lle deu aí un par de minutiños de aire. Intento que salirá Alberto. Exacto. Os cambios pide pasivo o Rasoeiro. Pero bueno, aí non hai que atacar, aí non hai que darlle ese margen. Que ven aí. Moi ben Alberto que para Isma. Harris que quere buscar aí un para un. Golpe. Fabián dicindo ya a Juan Cuenca, ¿dónde vas? Sí. Se ve que ten un 0 de 3. Sí, está ahí pidiendo cambio. Non se, eu creo que non se ve concentrado ahora mismo. Está... ¿Pedido cambio de estrador? Sí. Está ahí pidiendo cambio. Que por lo que decíamos antes. Como con falta de concentración. Eu creo que alegaba mesmo eso, ¿no? Que ven aí as axudas. Madre mía. Aí está vendo. Hai máis que palabras. Omar ríese. Pero está moi intenso, están subindo, os dous equipos acaban de subir moito a intensidade. Iso se está notando de cara a estes últimos minutos. E agora un partido apretado.
22-19, faltan apenas 8 minutos, non? Sí, faltan un poquinho máis de 8 minutos. Vamos a ver. Tamén buen momento ahora para limpiar, para avisar as pulsacións. Mira isto, Río Somar, vamos a ver aí a Gerhard, que define moi ben, Aí Que define maravillosamente ben. define moi ben. Miramos a Robert que se enfada aí nesa repetición. No xogo, ¿no? No xogo do final do partido que decíamos, Alberto que quere buscar a Peque que se, non? Parecía que se escapaba o balón. Ahora sí aviso de pasivo, Harris. Muy bien, sigue ahí que intentaba cortar, balón para Isma que se levanta, brazos. No. Temos que explicalo. Se o balón peta no árbitro, o árbitro non se considera se considera así como unha extensión da pista. Sí, como se fora. Entón, área está ben pitado, non hai. O que pasa que, claro, os intereses do Guardés non lle benefician que ese balón esté agora en posesión do Grove, do Rasoeiro. Gerhard, que agora está metendo a potencia. O balón se perde. Fortísimo Carlos Gerhard, entrou con todo e acaba anotando este gol. Vamos a ver agora. Volvo máis 4 para Guardés, perdón, para Rasoeiro. Recordamos que se o adestrador do Rasoeiro, que ten 2 tempos mortos, non solicita nos 2 minutos que faltan para chegar ao minuto 25. Solo tería un 2-2, solo lle quedaría un por resto do partido. Para os últimos 5 minutos. Igual que a Mariano, adestrador do Guardés. Vai forte Isma. Ahora se están equivocando. Volve o 7-6 do Guardés, por certo, que meteron aí a Marcos Trienta. Pero penso que se están equivocando en ir a un para un contra xogadores tan físicos e tan fortes que están facendo unha gran defensa como son Omar e Gerhard, ¿no? Ahora sí, Gerhard, o gol. Esta vez sí que saliu, pero creo que non creo que haxa moitas cousas peores no mundo que ir bater contra Omar, Gerhard e Fabián desa defensa. É a verdad que non yo recomendo a naide. Sobre todo o nivel ao que está o Marose, que me parece increíblemente fantástico. Volvemos a decir, non se si se valora, pero non se fala moito do traballo dos xogadores a nivel defensivo e o que está facendo Omar hoxe, que ven ese cruce por detrás. Falta en ataque de Pablo, que moi ben sacada por parte de Peque. E balón para porse a 2 de novo. Do Guardés, move Isma para Esteban, que ya devolve. Alberto que vai a buscar aí un para un. A piques de facer pasos, ¿no? Aí Alberto, o xogador do Guardés, dicenlle que no. Alberto e Omar que intercambian palabras. Sonríen para encarar estos últimos 6 minutos y medio. 5 minutos y medio, vamos ali. Ollo que se escapou ese balón. Fabián que pega un manotazo, vaya fora. Balón que queda en mans de Guardés. Que ven ahí, ollo, ese balón tiene que ir cara Esteban. Oh, ¡Qué paranoia! Ángel Noya. Qué decisivo pode ser esta parada de Ángel Noya. Que secou absolutamente morto. Aí está. Escoitamos o entrenador do Mecalia Atlético Guardés. Cuando ponemos los pivotes acá. Recibe. No ataca. El que sale el cruce y venís vos. ¿Quién? Y si no jugamos bien para jugar contra, vayan cambiando uno contra uno. Y ahí vamos a cambiar, chicos. Dale, va. Va fuerte. Pois tempo morto, volve tamén a
debuxar, non? Esa idea, Mariano, outra vez o 7x6 con esas permutas, filtrarlle balóns aos pivotes. Quedan 4 minutos, 4 goles de diferencia. Vamos a ver qué pasa. Segue máxima intensidade nesta recta final do encontro. Ollo que vai máis un para un, quere cruzar con Alberto. Volvemos a decir que se equivoca, penso que se equivoca Guardés indo a ese uns para uns. E máis cando está Noia. E agora 7 metros, moi ben sacado. Moi boa edición de Adrián Lomba. Vimos como se desplazou e deixou ese oco para construir unha pequena entrada. E 7 metros para valientes, Sí, pois agora sí que queda a ver Ángel que fai Noia. Vaille levantar Armáns. E lle volve a marcar. Non descifrou, Pablo non ten nada. Non quere amagro, non quere aderezo. Ángel que está a facer un moi bo partido, pero non Nesta ten faceta, nada que facer contra Pablo nesta Alonso. faceta Pablo hoxe estalle Estalle comenda moral total e absolutamente. completamente. 3 goles de diferencia, 24-21 a favor do Paraíso Rasoeiro Balonmán. Últimos 3 minutos. E vamos a ver, ataque largo. O Rasoeiro plantexa un ataque largo. Agora vai ollo, Gerhard. Muy madre. Junto Pero a todo. cómo está Gerhard nos últimos minutos. Que ven ese saque agora sí. Gerhard que está aportando potencia e decisión para o seu equipo. Lomba, cambio porteiro Guardés. Que ven agora. Sí que detén. Moi ben. Ollo Non que chega a tocar Noia. ollo, cuidado co agora volve a ir con 7, non, sí, estes segundos Isai son Óscar. moi preciados. Ollo que nestes errores de cambio pérdense moitos segundos. Agora o Guardés quedanlle 2 minutos e medio, ten que ir a polo partido, non pode non pode atacar tan lonxe, non ten pode. que remontar 4 goles. E aí vai Harris, Harry, exacto. detén Noia. E gol. Para Lomba. Como colleu este Como balón aí Adrián Lomba. E agora penso que debería arriscar un pouquiño máis, non? O Guardés agora non quedarse levantar atrás. un pouquiño máis a defensa, debes mancar tamén o propio Lomba neste ataque. pode ser, non o miro moi católico para poder defender. Interésase Alberto por él. Aí, eso, aí falamos desa defensa un poquinho máis adiantada. Moi ben Pablo, busca Yago para González. Volve Yago, es que ven ese corte de pivote. ¡Qué parada! E outra vez a potencia. Moi boa xogada sobre Rodrigo Mouco. Mouco que fixo ao revés que Pablo. Mouco posicionalmente, igual que Pablo, perdón. Posicionalmente non meteu niñun gol. Meteu os penaltis todos. Os penaltis, correcto. Moi ben Pablo agora quedándose con ese balón, arañando aviso de segundos. Vamos a ver agora. Teñen que sacar aí moi ben, tamén veteranía, Mouco. Vamos aos pases. Que ben Pablo. Buah, por arriba Pablo. Podemos decir casi que este é o gol definitivo. Sí, 26-22. Casi recupera. Último minuto, recupera o balón. Recupera Guardés. Recupera o balón Rasoeiro. Último minuto, máis 4. Isto está listo Creo para a sentencia. temos final Vemos xa que decidida. solo Adri pide os compañeros vanse para atrás. A verdad que moi ben aí, se meten, finiquitan. Sí. Agora sí. Podemos decir que o día de mañán ás 4:30 da tarde o partido será Sar Rasoeiro por esa loita pola plaza. Sí, para poder conseguir o segundo e o cuarto clasificado de liga regular. Loitarán por esa praza na fase de ascenso. E vemos que quedan 30 segundos. O Guardés ataca. E a verdad que o Noia aínda quere engordar máis as súas estadísticas que para este último lanzamento. Non ataca xa. Non ataca xa o Rasoeiro. Temos que decir que levou moi ben o partido. O Rasoeiro non perigou en ningún momento. Non conseguiu grandes Eu creo que o Guardés diferencias. Non acabou de creerse, non entrou no partido, non ao final. Celebra o Rasoeiro esta victoria que os mete na final de mañán por esa loita pola plaza que se otorga para ir a ese sector de ascenso a Primeira Nacional. Salúdanse deportivamente os xogadores.
Moi bo partido planteado polo Rasoeiro. Sí, moi bo partido Rasoeiro, tamén moi bo encontro de Guardés. Plantexoulle un par de incógnitas o 7-6, pero moi ben traballado. E os xogadores do Grove que se citarán mañán Casar de Redondela. E pola contra para ese terceiro e cuarto posto os xogadores do 6. Bueno, estou aquí con Carlos Guejar para rematar mañán. Bueno, Carlos, primeiro de todo, noraboa, partido bastante intenso. Bueno, como unha semifinal indica, ten que ser un partido sempre igualado. Entonces, gusta máis ganar así que ser un partido fácil. O que dicíamos, bastante ritmo por parte dos dous equipos. Sí que é verdade que vos distanciastevos un poquinho no marcador na primeira metade, pero na segunda igualouse un pouco. Chegaron a acercarse ata 2 tantos abaixo o Guardés. Bueno, estos partidos son igualados desde o principio hasta o fin. Podes marcharte de 6, de 7, pero despistaste e xa estás outra vez igualado. Entonces, hai que manter a calma e ser constante neste partidos. O será a segunda semifinal, a vosa xa tedes rival do partido que se xogou antes, o Saro Mobility. Bueno, que esperamos dese encontro? Bueno, como nos partidos da Liga, ha de ser un partido super igualado. Na súa casa creo que perdemos de 2, na nosa casa ganamos de 1, entón mañán o espectáculo está asegurado. Pois nada, Carlos, de novo, noraboa, moita sorte mañán. E nada, veremos aquí de novo o Grobo Paraíso Balonmán Rasoeiro mañán ás 4:30 na final senior masculina. Listo, ¿no? Sí. Gracias. Enhorabuena.